Boas, con toda esta inesperada revelación sobre os intereses dos empresarios de Ribera Salud en facer negocio coa sanidade pública, compra facer algo de memoria e recordar os tentáculos que estes personaxes sinistros teñen en Galiza. Bueno, hai un que destaca por riba dos outros e foi apuntalado ademais polo noso inesquecible presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. O Servicio Galego de Saúde é un servicio máis sostible. É o que máis cartos lle dá en Galiza a Ribera Salud, é o Hospital Povisa de Vigo, o maior concerto da Consellería de Sanidade cunha empresa privada. En marzo deste ano asinou a súa renovación por 197 millóns de euros para atender a unhas 100.000 persoas que deberían ser asistidas na sanidade pública. E non só acumula varios anos con pérdidas de miles de pacientes pola súa xestión deficiente. No comezo desta pasada primavera, un terzo dos médicos e médicas de urxencia dimitiron en bloque para denunciar as súas pésimas condicións laborais. Seguimos sendo un dos servicios de saúde máis responsables. Que crees que pesará máis para os donos de Ribera Salud co Hospital de Povisa? Atender de xeito eficiente os seus doentes ou gañar o máximo diñeiro que poidan? Veña.